Que tal, como están? Benvidos. A imaxe do día hoxe atopámola en San Pedro. A rúa abriuse ao tráfico despois de máis dun ano pechada para levar a cabo unha profunda remodelación. Aínda así, esta mañá eran poucos os vehículos que circulaban por esta vía. De momento queda aparcado o debate sobre a peonalización da rúa. San Pedro cambiou hoxe a estampa habitual nos meses pasados e que os coches e os autobuses urbanos voltaron circular esta mañá por unha vía que se pechaba en xullo de 2013 para ser remodelada. Finalizada a actuación e a falta dos derradeiros retoques, os peóns levaban un tempo sendo os donos e señores desta rúa. Iso si, hoxe os viandantes tiveron que pasarse definitivamente ás beirarrúas e agardar nos semáforos para poder cruzar dun lado a outro. De todas formas, notouse que hoxe era o primeiro día e que estamos en agosto. Isto eu creo que é moi pouco tráfico porque hai que recordar que fai 7 anos ou así, os estudios que se fixeron de diagnóstico de tráfico no barrio, isto daba un índice medio diario de 5.400 vehículos. Isto non están pasando nin de broma, é unha hora bastante a media mañá, tendría que estar pasando moito máis vehículo, pero bueno, é mes de agosto e isto é así. Eu creo que a partir de mediados de setembro cando realmente se verá a saturación ou se verá a masificación de coches na rúa. Observación coa que tamén coincidía o concelleiro de Mobilidade. Alejandro Sánchez Brunete considera que aínda non se poden facer valoracións xa que hai pouco tráfico rodado na cidade. Hai moi pouco tráfico rodado de vehículos, de tal xeito que o mellor pois non é aínda un día significativo para valorar o resultado final no que se refire á mobilidade, non? Teremos que agardar todavía uns días ou unhas semanas pois para ver cal é o resultado. Esta apertura ao tráfico da rúa de San Pedro volve traer vellas preocupacións aos veciños do barrio, como é a seguridade e a boa convivencia entre vehículos e peóns. Como a Asociación de Veciños, a xuntanza nos preocupa fundamentalmente a seguridade. A seguridade viaria, peatóns, coches, todo, non? Porque vai haber un momento que isto pode ser incluso unha agresividade dos coches hacia os peóns, non? Entonces, nos queremos que había que pacificar e de outro xeito tamén dicir que humanizar isto para que isto sea compatible con poder camiñar con tranquilidade e os coches que sean os necesarios, por non dicir os imprescindibles aquí por esta rúa. Nos próximos días é probable que San Pedro aumente a circulación por mor das obras que van comezar na semana do 18 na Rúa dos Vasquiños e da Pastoriza, a pesar de que se habilitou a Rúa de Coimbra como vía de escape. Isto reabre o debate sobre a saturación de tráfico no barrio de San Pedro. De todas maneiras, a veciñanza tampouco quere blindar o traxecto. A peatonalización pode ser unha opción, pero non se chama peatonalizar e que aquí non pase ningún coche. O sea, chamase peatonalizar a determinadas horas, con determinadas restriccións, o sea, pero coches de servicios, residentes, evidentemente, este barrio ten vida, necesita, pois, que cheguen a compra, que lle levan a casa, que chegue correos, que cheguen os servicios de paquetería, o comercio, pero non ese. Temos que evitar que por esta rúa pase o tráfico que o está usando como unha vía de salida da cidade. Para iso están outras rúas, para iso está a Avenida de Lugo. De feito, dende o Concello tamén recomendan aos condutores que utilicen máis a Avenida de Lugo. Que recomendamos que a xente pois utilice o menos posible o que é a Virxe da Cerca, porque bueno, pois hai moito hábito ás veces de chegar á zona norte da cidade a través da Virxe da Cerca cando está a Avenida de Lugo, e polo tanto insistimos nesa recomendación. Mais adiante, cando finalicen as obras nos Vasquiños, comezarase de novo a buscar solucións para o tráfico na Rúa de San Pedro e a falar de peonalización. Non só sobre a Rúa de San Pedro falou esta mañá Sánchez Brunete, tamén fixo unha valoración sobre o primeiro mes de funcionamento do goberno local. O voceiro do PP destacou a coordinación que existe dentro do Executivo e a capacidade de liderado do novo alcalde. O discurso da oposición pois é un discurso lóxico por parte da oposición e sobre todo tendo en conta que iniciamos un ano electoral e non podemos agardar que fagan concesións argumentais e que recoñezan nada ao novo goberno. Aínda podemos estar nunha fase, como decía onte unha compañera mía, de absorción de información, moita información que hai que absorber e que hai que asimilar, pero en todo caso levamos un mes de moitísimo traballo, cun goberno absolutamente coordinado, cun alcalde
cunha enorme capacidade de liderado e de iniciativa. Cambiamos de asunto, o tempo non acompaña para desfrutar das nosas praias, pero sí para que os visitantes se acheguen a Compostela. A cidade segue ateigada de turistas e peregrinos que veñen a Santiago a desfrutar do seu casco histórico lonxe de desanimarse pola mala climatoloxía. Non hai mal que por ben non veña, é o que poderían pensar os hostaleiros e comerciantes composteláns que están a ser os grandes beneficiados dun verán que se resiste a premiarnos con xornadas de sol e praia. A cidade está ateigada de visitantes que estes días cambian os chiringuitos xunto ao mar polas cafeterías e restaurantes do casco histórico, aínda que sexa a cuberto. Bueno, eu que sei que estuvo ateigado de xente, non? Que as terrazas evidentemente non, era o único que non pudo funcionar, pero a cidade estaba absolutamente chea, non? De feito, incluso hubo pois, moitísima xente que decía que non se podía nin andar polas rúas. Eu teño amigos que chegaron estes días de vacacións e decíanme que estaban alucinados directamente da situación de xente turistas que había en Santiago, non? O que está dicindo o sector é que teñen moi boas ocupacións, que teñen moi bons datos, boas perspectivas para setembro, e tamén creo que o terán para outubro, novembro, decembro, porque hai moi boas eventos nesas datas que traerán a moita xente na cidade. Os visitantes súmanse aos peregrinos que seguen chegando a Moreas. Na segunda fin de semana de agosto, a oficina do peregrino volveu bater récords con ata 2.240 compostelas entregadas nunha soa xornada. Tampouco paran na oficina de información de turismo de Santiago, con máis de 100.000 consultas atendidas entre o 1 de xaneiro e o 7 de agosto. Case o 60% son de viaxeiros internacionais, sobre todo de Francia, Alemaña, Italia e Reino Unido. No goberno local reiteran a súa aposta polo turismo estranxeiro, por iso seguirán priorizando as conexións internacionais en Lavacolla. Lavacolla lo que tienes que mantenerse, intentar pues, consolidar eso, porque además lo que no podemos depender es realmente de las conexiones nacionales, porque con el AVE, que está a llegar en pocos años, si tuviéramos esa dependencia, en cuanto apareciera el AVE, desaparecerían las conexiones y desaparecería el funcionamiento de nuestro aeropuerto. Y es justo al revés, nuestro aeropuerto es internacional y las conexiones nacionales también están ahí, son importantes, pero creemos que lo que hai que apostar por o internacional. O turismo estranxeiro é, sen dúbida, o que máis cartos deixa na cidade, pero tamén os peregrinos gastan en Compostela unha suma considerable, en concreto, algo máis de 26 millóns de euros ao ano, según o último informe que publica Peregrino, a revista que edita a Federación de Amigos do Camiño de Santiago. En total, as 7 rutas xacobeas moven máis de 220 millóns de euros anuais. Precisamente no turismo está centrado o Obradoiro de Emprego Ecotour, que hoxe inauguraba a concelleira Reyes Leis, e no que participan 23 persoas. Os participantes neste obradoiro, que durará 6 meses, formaránse en 3 especialidades: promoción turística local e información ao visitante, elaboración de páxinas web e revestimentos de construción. Neste último apartado, enmárcase a rehabilitación da Escola Unitaria de Villestro, que albergará un centro de visitantes. Alí ofrecerase toda a información sobre o ecosistema da zona e sobre o seu patrimonio relixioso e civil. Haberá todas esas especialidades, haberá unha coordinación por parte dos profesores e a xente aprenderá a desenvolver pues, tanto a información turística, os propios proxectos, os programas que elaborarán para os turistas, as rutas, obterán toda a información que sexa necesaria para facer esa página web, crearán a página web e, por suposto, os da parte de construcción serán os que rehabiliten esa escola para que poda ser un centro de información turística en Valderrosos, que eu creo que é un momento no que está de absoluta actualidade o turismo ecolóxico. Estes días estamos a falar moito de obras, sobre todo nas rúas, e imos con outra actuación, pero nesta ocasión nun edificio. Trátase da intervención que se realiza dende hoxe no Teatro Principal para mellorar as instalacións. A actuación, que se desenvolverá prácticamente no interior do inmoble, está coordinada e patrocinada polo Consorcio de Santiago. De feito, serán os arquitectos da Oficina Técnica deste departamento os que dirixirán a obra, con Pablo Tomé á cabeza. Está previsto que os traballos se prolonguen durante 3 meses, período no que o Teatro Principal manterá igualmente a súa programación. Con esta obra tratarase de solucionar os problemas e carencias do edificio coa renovación da maquinaria de climatización ou do corpo de vestiarios e camerinos. Ademais, tamén se mellorará a accesibilidade ao recinto cun novo aseo adaptado a persoas con problemas de mobilidade. Por outra banda, a instalación de lámpadas LED permitirá reducir o consumo de enerxía. As cubertas do Teatro Principal do século XIX tamén serán tratadas con produtos especiais. A obra adxudicouse á empresa Elecnor Infraestructuras
cun orzamento de 59.500 euros. No Teatro Principal continuarán con normalidade a súa programación e aí teñen outras propostas que lles traemos, como sempre, na nosa axenda cultural. E imos coñecer xa o que nos depara o tempo para os próximos días da man de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. O martes debilítase novamente a influencia anticiclónica sobre Galicia, permitindo que unha fronte se achegue dende o Atlántico. Os ceos estarán anubrados e haberá chuvias xeralizadas. As temperaturas non experimentarán cambios significativos, con lixeiros ascensos na metade norte. Pola mañá os ventos soprarán de compoñente sur ata quedar de compoñente norte pola noite. O mércores Galicia quedará nunha situación intermedia entre o anticiclón das Azores e as borrascas que se desprazan polo norte. Así, os ceos alternarán nubes e claros. As temperaturas descenderán, especialmente as mínimas. O vento soprará frouxo do noroeste. O xoves Galicia continuará nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións. Os ceos estarán nas primeiras horas parcialmente cubertos. As temperaturas mínimas quedarán sen cambios ou sufrirán lixeiros descensos, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo de compoñente oeste pola mañá e do noroeste á tarde. Mañá en Santiago agárdanse ceos anubrados con chubascos durante toda a xornada. As temperaturas oscilarán entre os 13 graus de mínima e os 22 de máxima. Os ventos soprarán de dirección variable. Para o mércores remiten as chuvias, pero os ceos continuarán anubrados con néboas matirais. As temperaturas baixarán lixeiramente e os ventos soprarán de dirección variable. O xoves os ceos continuarán cubertos e as temperaturas oscilarán entre os 12 e os 21 graus. Os ventos soprarán de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ata aquí o noso informativo de hoxe. A continuación quedarán, como sempre, co microespazo que os luns adicamos a San Francisco. Despois voltamos co preguntoiro, se visítanos en representación do BNG local Elvira Cienfuegos. Son tres las grandes referencias que tiene el franciscanismo en clave masculina en la ciudad de A Coruña. Por una parte están los propios franciscanos, los de las órdenes menores, que tuvieron su primer asentamiento allá por el siglo XIII en la salida misma de la ría de A Coruña, al pie de la muralla de la ciudad de La Coruña, en una fundación que estaría allí ubicada hasta el siglo XX.
Entonces las ruinas de aquel convento se levantaron y parte de ellas fueron a parar a la zona de Aspontes haciendo una nueva iglesia, en tanto que otras acabaron en museos como el arqueológico de San Antón y el de Belas Artes de A Coruña. Por otra parte está lo que es la Venerable Orden Tercera. Ellos sí siguieron allí en el lugar que hoy se llama de los Jardines de la Maestranza, en la zona de la Plaza de San Carlos, al lado del Museo Militar, en su lugar de origen, que es justo al lado de donde estaba el convento. Pues bien, ellos tienen su gran retablo dedicado al Nazareno y a Nuestra Señora de la Soledad y son parte muy importante todavía hoy de las procesiones de la Semana Santa coruñesa. Y el tercer capítulo de lo que es el mundo franciscano masculino en La Coruña lo marcan los capuchinos, que llegan a esta ciudad en el siglo XX, a principios del siglo XX, y allí hacen un convento, el convento de San José del Monte, que con el tiempo acabará convertido en una parroquia ya más cercana a lo que es la ciudad de La Coruña, la parroquia de San José, que se conoce normalmente como la parroquia de la Divina Pastora. Entre otras grandes obras que existen allí en ese convento, en esa iglesia conventual, hoy iglesia parroquial, están lo que son los grandes murales del pintor Villarchao y, por otra parte, un magnífico vitral, que es el mayor de la ciudad de A Coruña, que nos presenta al Cristo de San Damián en lo que es el frente de la iglesia.